Nas últimas semanas, o Concello de Cambados está descubrindo parte da súa historia a través de diferentes achados. A semana pasada recuperáronse 5 pezas da antiga canalización do convento de San Francisco. Agora o mal tempo deixou descuberto restos romanos no illote de San Sadurniño. Pois grazas ás investigacións realizadas por Sinde Mosteiro, pois podemos constatar a existencia de restos romanos de cerámica coñecida como terra sigilata, que era unha das, digamos, das máis utilizadas, non? Por parte dunha que podíamos considerar pois nobleza ou certa aristocracia romana, porque tratábase pois dunha cerámica dunha calidade especial, non? Estas non son as únicas pezas que se atoparon na zona. No barrio de Santomé, as obras no baixo dun edificio deixaron ao descuberto restos de ánforas romanas e dun pequeno muiño de man. Cando se fixa a restauración nun cuncheiro, que había un cuncheiro, antigo cuncheiro, e había dous restos de ánforas romanas, máis un pequeno muiño de man para o marisco, que xa estaba moi gastado, que tamén era de época romana. O que ven a decir que non só había, digamos, asentamentos romanos na illa no islote da Torre, sino tamén aquí no barrio de Santomé. O Concello mostra a súa preocupación pola continua erosión do illote de San Sadurniño. Para protexer a illa colocarán sus bloques que non danen a natureza. A protección completarase cun estudo topográfico que se levará a cabo cun xeorradar. No illote de San Sadurniño vais a colocar uns gavións, uns pequenos gavións, uns muros de pedra aí na zona daqui da entrada desta ponte, para protexer que o mar non vaya comendo pouco a pouco a illa e que saian a luz eses restos e non se protexa. Por iso que entendemos que a forma máis sinxela de estudiar o que hai no fondo do illote é a través dun georradar, localizar distintas estructuras que había antigamente nesa zona e poder estudiarlas con máis detemento. O Concello busca protexer así un dos seus grandes valores patrimoniais e turísticos. Os restos atopados serán trasladados ao Museo de Pontevedra.